A casa escola da época foi feita polo pobo de Parada á entrada do Chao. Previa á Segunda República, aínda conserva hoxe a súa titularidade comunal. Ten 2 plantas. A baixa empregouse ata o ano 1967 para dar aulas e a alta para uso vivenda do mestre. María Mariño é maruja para os veciños e veciñas de máis de 70 anos que viven todo o ano ou retornan por tempadas á aldea. Doña Maruja veu para a Parada dende Romeor no ano 1947. Chegou co seu home, o mestre compostelán Roberto Pose Carballido, co que casara en Boiro no ano final da guerra, 1939. María viviu os primeiros meses da súa estadía en Parada na Casa da Fonte e, cando por fin recuperou a saúde, trasladouse ao primeiro andar da casa escola. Durante a primeira década no Courel atende a súa casa e axuda ao seu home coas tarefas da escola. As mulleres de Parada contan que ela era moi distinguida, sabía tanto como Roberto e algunhas veces baixaba a darlles clase. Mediados os anos 50, María Mariño amósalle uns poemas ao seu veciño Uxío Boneira. O poeta que xa publicara Os Eidos atopa algo especial e único na escrita inicial de Mariño. María Mariño faleceu o 19 de maio de 1967 na Casa Escola de Parada. Escribira toda a súa obra entre os 50 e os 60 anos, tinguida co presentimento continuo da morte, que mostra este poema. Encéndese o peito, brúa alma soia, verba que comeza. Ti que sabes onde viñen, ti que sabes ben quen son, ti que ves por onde ando. Ou raxa o tempo ca túa hora raxa as cousas. Ti xa morta, viva ou non, sei ti. Pero quen eres ti? Si non peneiras o farelo, si non das formento a masa, si non coces xa o teu forno, que pan sacará o teu grao vendo o mundo? Ti, hoxe miña soi o hoxe, mañán xa non. Mañán serás nebra nubra como outra. Hoxe, dime das cousas, dime si o meu de ti alento e alento ou bruma, dime si respiro ou afogo, dime daquela hora miña día noso. Ou, natureza pequeniña e longa, hoxe teñote na man, cinguida aos meus dedos de terra, puño xusto da miña forza, soio latido.